O profesorado dos ciclos formativos do Instituto de Educación Secundaria Lois Peñanovo de Vilalba presenta as características de cada un dos ciclos de formación profesional básica, media e superior do centro. O meu nome é José López Pernas, son profesor de Electromecánica e Vehículos aquí no Lois Peñanovo. E temos a formación de ciclo medio de Electromecánica e Vehículos e FP básica de Electromecánica e Vehículos. Non? Traballas con alumnos desde 15 anos hasta 20 e pico ou 60 e pico que temos este ano. A FP básica é enfocado a xente que non ten a titulación para poder acceder a ciclo medio, e en ciclo medio normalmente tes alumnos que poden vir da FP básica ou tes xente que accede coa titulación da ESO. A FP básica, como está enfocada a que esa xente acceda aos ciclos medios de Electromecánica e Vehículos, esas asignaturas ou módulos están enfocados a facer esos dous ciclos medios. En primeiro, sobre todo, enfocados a carrocería e parte de mecánica, e en segundo xa están enfocados a electromecánica. E o ciclo medio xa é específico de Electromecánica e Vehículos, que está enfocado pois, a talleres de maquinaria, ou vehículos, ou motos. Nos aquí dedicamos moito a turismos, que é o que máis temos, pero tamén damos un pouco desde un cortacésped hasta algo de maquinaria industrial. Como aquí das un pouco electromecánica, engloba a día de hoxe electricidade, mecánica, un pouco de neumática e hidráulica. Dentro do noso é moi amplio, porque despois podes especializar un pouco en motores, caixas de cambios ou suspensión de dirección, que é un dos módulos, ou centrarte máis en diagnosis, ou é un mundo moi grande, moi grande, ten moitos camiños por onde coller. Vexo bastante saída. Este ano que fixemos son proxectos a un ano, que vai ser unha maqueta para simular un coche a nivel actuadores eléctricos. Os proxectos anteriores, un deles é este Toyota, que é para poder visualizar o sistema de pila de combustible de hidróxeno. Outro proxecto foi o proxecto de cargar un vehículo con enerxía fotovoltaica mediante o excedente das placas solares que hai no centro. E a maiores, coche fai de batería e proporciona enerxía ao centro. E conseguimos reducir moitísimo a factura de luz, casi un 50%. A novedade é que o coche é capaz de aportar a enerxía ao centro, que para iso temos un cargador que é unha empresa española que é Volvo, que é bastante futurista, porque isto xa está pensado para reconocimiento facial, gestual, ainda que ao final o manexas desde un móvil normalmente. O modelo é un Quasar, bidireccional, e a empresa é Wallbox, que é este simbolito aquí, tedes tamén aí, que foi quen nos aportou o sistema, e nos colaboramos cos datos tanto de carga como descarga, para ver os consumos que ten na descarga como na carga, e esos datos aportarlos á empresa para seguir desarrollando nesto. Eu son Elena e son profesora do ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia. Facemos tarefas de limpeza, de lavado, de planchado, de secado de roupa, tamén cociñamos, non só dietas dirixidas a colectivos específicos, senón tamén para a celebración de datas sinaladas no instituto. Tamén cosemos a man e a máquina. Aquí temos un taller de sanitaria onde aprendemos a hacer movilizacións con grúas, cambios posturais, así como axeo e hixiene de persoas encamadas. Temos, por exemplo, o boneco de adulto, aquí o boneco de neno, e logo tamén temos un boneco de bebé adulto para tamén facer prácticas de primeiros auxilios. Este ciclo hai que dicir que ten un 100% de empregabilidade, é dicir, toda persoa que quera traballar en dependencia pode facelo porque hai moitísima demanda. Este é un ciclo que está moi feminizado, de feito, no primeiro curso solamente temos rapazas, e no segundo curso, de 11 alumnos, solamente temos 3 rapaces. Por lo tanto, agradeceríamos que os rapaces se animaran, porque tamén hai moita demanda nas institucións, nos diferentes centros de traballo, para que os rapaces veñan a traballar. Cada vez se demanda máis o noso perfil en centros de educación infantil e primaria como cuidadoras e cuidadores de nenos e nenas que presentan discapacidade. Tamén poden traballar como teleoperadoras e teleoperadores de teleasistencia. Tamén poden traballar en centros residenciais, en centros de día, en servizos de axuda, no servizo de axuda a domicilio con persoas de todas as idades. Este ano, temos como cambia a FP, pasa a ser dual, temos a posibilidade de que se matriculen
por módulos. Significa que as persoas que teñan o requisito académico que a ESO ou a proba de acceso poden matricularse en todos os módulos que queiran. Se teñen 2 anos de experiencia, poden matricularse nos módulos propios do ámbito profesional. O noso Departamento de Dependencia presentou un proxecto de aula Snocelen, que é unha aula multisensorial, coa intención de que o alumnado se forme na creación de ambientes inmersivos que favorezan a estimulación multisensorial. Esta proposta de valor permitiríalles formarse nun ámbito que outros institutos non ofrecerían. Eu son José Luis Pernas, un dos profesores de instalacións eléctricas e automáticas. O acceso pode ser con cuarto da ESO ou teñen que ter tamén o FP básica de electricidade, claro. Debe de haber en torno a 20, 21 en total, porque temos primeiro curso, segundo curso. Aquí damos solares, é dicir, calculamos o número de paneles que necesitamos nunha vivenda, para que non se conecte a rede, por exemplo. Bobinamos motores, facemos instalacións de domótica, facemos os cálculos de como van os condutores polas paredes, etc. Instalacións eléctricas de interior, automatismos eléctricos, instalacións domóticas, electrotecnia, máquinas eléctricas, distribución, etc. Todo o mundo que fai o ciclo, todo o mundo acaba traballando. É dicir que no segundo curso, no terceiro trimestre, ata agora facían FCT, é dicir, a formación no centro de traballo, non? É dicir, non temos alumnado suficiente para cubrir as necesidades da contorna de Vilalba. Temos varios proxectos, este foi outro proxecto que é unha vivenda domótica, que tamén controlada co teléfono móvil, mándanos señais, podo estar moi lonxe, a moitísimos kilómetros, mándame información ao teléfono móvil. E incluso eu, desde o teléfono móvil, podo lle dar órdenes. É dicir, se estou 15 días fora da casa, non? Pois podo simular que estou dentro. Bueno, aquí detrás tes aquí un dos proxectos que presentamos este ano, non? Este é un ascensor domótico que se controla co teléfono móvil, tamén pulsando, é dicir, orientado ás persoas dependentes ou de idade avanzada que non poden subir as escaleiras. Entón, está orientado a que unha persoa co teléfono móvil, se non ten acceso, non pode acceder á parede, pois que o goberne ten aquí o teléfono móvil, e se quero, por exemplo, está no segundo, se quero baixar o segundo, empeza a baixar, e agora arranca para baixo. Vale, se pasa calquer cousa en avería, saltaría, non? Activo outra vez, e agora estaba baixando para o segundo, non? Pero digo yo, non, sube outra vez para o terceiro. Sube para arriba, para automáticamente, abre as portas para que a persona dependente poda salir. Eso en resumo. Quen fixo isto? O alumnado. Aquí está, é dicir, funciona con placas solares, é dicir, con enerxía limpa. Vale? Pódese conectar á rede ou podes tamén conectar cos módulos fotovoltaicos, vale? Con enerxía solar fotovoltaica. Son Carmen Matos, son profesora neste caso do ciclo superior de Administración e Finanzas. Temos en primeiro son 22 alumnos, en segundo temos 18. En primeiro impártese son módulos un pouco máis teóricos, impártese pois a parte de ofimática, é dicir, onde se ven os programas de Excel e Word, que son moi empleados nas empresas, e depois traballase tamén un pouco con PowerPoint e con Canva e outros programas. Vese a parte de contabilidade, unha contabilidade básica de primeiro para poder acceder a segundo, que xa se dá contabilidade e fiscalidade un poquinho máis forte, dase a parte de comunicación, recursos humanos e responsabilidade social corporativa e xestión da documentación xurídica, que é un pouco ver un pouco contratos, un pouco de archivo. En segundo dase pois contabilidade e fiscalidade, que xa sería unha continuidade da de primeiro, dase tamén a parte de ofimática, xestión financiera, dase simulación empresarial, que consiste en facer un proxecto, teñen que facer digamos que unha empresa, crear unha empresa de cero e ver se sería viable ou non. Unha vez que van a facer a FCT, máis do 50% deste alumnado xa se queda na mesma empresa. Aquí só temos o ciclo superior de Administración e Finanzas, este ano vamos a ter a dual de Asistencia a Dirección, que tamén é un ciclo superior. O que tende o ciclo superior de Administración e Finanzas, pois vai moi enfocado a traballos na maior parte das empresas, que recolla a documentación e que sepa un pouco a onde enviala e xestionala, é dicir, aínda que fixera funcións moi básicas de auxiliar administrativo, pois podría facer máis, traballar en toda o que é a administración pública a nivel de postos administrativos. E agora, con asistencia a dirección, digamos que é un pouquiño máis enfocado xa organización de eventos, protocolo empresarial,
Entonces, un pouco máis de cara a digamos, a traballar en postos un pouco máis técnicos, un pouco máis organizativos. Como organizar toda esa documentación e como organizarlle unha axenda máis ben os equipos directivos das empresas. O mobiliario e toda a parte ofimática que teñen contan con 2 pantallas por alumno, sillas pois bastante ergonómicas con rodas, que ao fin e ao cabo tamén o haber menos de 30-35 alumnos por aula, pois tamén a dedicación que lles podes dar é outra. É bastante máis óptima, en todas hai proxector, bastante mobiliario, bastante adaptado xa incluso a despois que podan traballar máis na empresa. Ola, eu son Víctor Beino, son o director do centro, son profesor de informática aquí neste centro. Actualmente temos un ciclo de grao básico de informática de oficina que está máis orientado pois a que o alumnado aprenda pois o manexo básico dos programas de ofimática, pois procesador de textos, follas de cálculo e tamén moito a reparación e mantemento de equipos. E tamén temos agora un ciclo de grao superior que é a Administración de Sistemas Informáticos e Redes, que xa está máis orientado pois a configuración de servidores, de tecnoloxía de rede, instalacións de rede, deseño e configuración de páxinas web utilizando xestores de contido. Adoitan matricularse ao redor de 20 persoas e en segundo pois temos entre 15 e 12, dependendo dos que pasan. O ciclo de grao básico e as salidas profesionais pois son complicadas porque, bueno, teñen unha formación de primeiro nivel, con ela o máis normal é que accedan a ciclos de grao medio. Tamén as saídas laborais pois son a reparación e mantemento de equipos. E o superior sí que se ten moita saída, pois en calquera empresa hoxe en día, xa sexa por medio de empresas que se encargan de levar, digamos, subcontratadas o sistema informático da empresa, ou se a empresa xa é un pouco unha empresa de tamaño mediano ou grande, pois contan co seu propio equipo informático para levar pois, desde a rede, o mantemento dos equipos, vale, a configuración dos distintos servicios, servidores que teñen para dar servizos aos seus traballadores. Hoxe en día, a verdade é que a informática pois ten bastante inserción laboral, casi do 100%, e o ano que ven empezamos un ciclo novo que é Sistemas Microinformáticos e Redes, que ven a complementar os dous que temos, que son de grao básico e de grao superior. Sí que teñen unha saída laboral bastante boa, están moi centrados no que é na reparación e mantemento de equipos. Temos un ratio de alumno que non é moi alto, e despois temos unhas moi boas instalacións. Temos un taller de reparación e mantemento de equipos individual e despois tamén temos moito equipamento pois de servidores e material de rede para que principalmente no ciclo superior, pois o alumnado pois poda practicar. Ofrecemos unha nova promoción do ciclo de mecatrónica industrial que se viña chamando hasta agora de ciclo completo, que quere decir que todo o alumnado que está matriculado alterna a formación no centro educativo e nas empresas. Agora, con o novo cambio de lei de formación profesional vaise denominar FP Dual Intensiva. Entón, este ano teremos unha nova promoción, son 2 anos, os 2 anos van a alternar, xa dende primeiro, a formación na empresa coa formación nos centros educativos, e este ano pois continuamos con varias das empresas que estábamos traballando ata agora, súmanse algunha nova. O problema que tiñan cando estas empresas colaboraban con outros centros é que moitas veces os chavales despois abandonaban a empresa pois porque non viven aquí na comarca. Entón está moi pensado para que sexa alumnado que sexa daqui, de Vilalba, da Terra Chá, e as empresas son da Terra Chá, pois para fixar poboación e para que se queden a traballar nesas empresas non as deixen. En mecatrónica industrial podemos estar dentro da familia de instalación e mantemento. Ten unha saída para os rapaces que temos no noso centro que fan os ciclos medios de mecánica e de electricidade, porque digamos que o común é como para eles, cando se montou foi ca idea de que eles poderan ter acceso a un grao superior ou rematar os seus estudios de grao medio. Está moi orientado ao ciclo pois o mantemento en cadeas de montaxe, en empresas grandes.